Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Pseudonáufragos. Moi ben, por unha semana de duro traballo, velaquí tédelo pago que merecedes. $100. En canto quedaramos? En 200. Agora xa tedes 200. Prometeu unos 200 a cada un. Apañados cartos antes de que me arrepinta. Mozos, tedes que aprender que a felicidade non se compra con diñeiro, e menos co voso salario. Con iso non tedes nin para caramelos. De acordo, para que vexades canto vos apreciamos nesta empresa, tedes un coche novo esperando por vos. É novo. En fin, é novo para vos. Máis xeneroso non podo ser. Non hai outras opcións. Un xogo de té. Un xogo de té, manda truco. Escoitade, mozos. É un xogo de té único no mundo. Unha rareza histórica cargada de gloria. Pertenceu a un auténtico cabaleiro do antigo Exército de Salvación. Que máis nos ofrece por traballar arreo? Un candeeiro de plástico de segunda man? Non, gardei o mellor para o final. E de reloucar da alegría con isto seguro. Unha estadía dun día con todo incluído no centro turístico de Praia Torrada. Vaya, é ese famoso hotel de 4 estrelas. Agora falou. Merecédelo. Aquí tedes o vale. Para 2 persoas e 2 acompañantes. Podemos levar a Bob e a Lucy. Alto aí. Caducou o 31 de xaneiro. Iso é mañá. Saíde a fume de carozo. Pero onde está ese hotel? A ver, Vila Almorzo está aí. Aquí temos a maxestosa Trigópole, Docelandia. Aquí está Migallas do Sur, Queixo York. Onde está? Non pode ser, non aparece no mapa. Está en Amasapulco. En Amasapulco. Genial. Pero iso está na outra punta do mundo. Osmar, o paraíso non está nunca na túa cesta de pan. Pero caduca mañá. Imos facer unha cousa. Presto vos o meu jet privado. Vostede ten un jet privado. Por suposto que teño un jet privado, pasmóns. Teño diñeiro a darlle cun pau. Hoxe todos temos jets privados. Mark Zuckerberg, Donald Trump, Warren Buffett, eu, os mellores. A vida fíxonos un regalo, Moldiño. Imos ir a un hotel de luxo, nun jet privado e cos nosos amigos. Pareceche real? Non, pero temos que ir por si acaso, Aínda non debeu chegar o reactor privado. Señor Benny, onde está o reactor? E o piloto? O qué? Falan serio? Grazas, señor Benny. Que foi o que dixo? O jet privado usou no servizo secreto. Tan secreto que non se sabe nin que é un jet. E onde está o piloto? Telo diante, Moldiño. Estás mirando para el. Benny dixo que atoparía o manual na guanteira. A ver que pon. Empezamos cos preparativos do despegue. Vale, xa os encontrei. Para despegar, primeiro acelera. Deixa que o avión colla velocidade. Engade 2 ovos, azucre e un pouco de manteira. Que dixeches? Vaya, alguén meteu aquí a receita dun pastel. Apura, Osmar! Cando o avión alcance os 80 km por hora, tira cara atrás da panca vermella. ¡Amodo! Non sei por qué, pero a receita do pastel provocoume náuseas. Stevie, non dixaches que sabías pilotar? E sei pilotar, compañeiro, pero quería engalar con audacia e garbo. Non esquezas que viaxar e vivir aventuras. Xa me tarda chegar a ese resort. Ese hotel colleu moita zona. Ten bandexas de tamaño olímpico, un spa de manteiga, fontes de confeitado e albornoces. Xa chegamos. Non, pero non debe faltar moito. Xa pasamos Panilornia e Wisconsin. Agora só temos que sobrevoar as Illas Verduras que están...
Ei, onde vai o resto do mapa? Non te poñas nervioso, amigo, que a Masapulco está nalgún lugar por aí. Osmar, déxame ver ese manual. Ei, empezaxes a ler polo medio. Sí, fun directo á parte interesante. Era mellor empezar por antes de engalar. Ese capítulo era moi longo. Antes de engalar, comproba que as ventás estean limpas, que funcionen as luces e, o máis importante, o nivel do combustible. Supoño que o demais está ben, pero Stevie, comproba o nivel do combustible. Está ben? Esa é a temperatura. Mírase aquí. Esa é a velocidade. Será aquí. Non, Stevie, ali. Non ves que pestanexa? Vexo, como as luces do Nadal. Non pasa nada, aquí pon que o deseño do avión lle permite planar. Menos mal. Pero só cando leva 2 persoas a bordo. ¡Ah! Agora sí que teño que vomitar. Fai algo, Stevie! Quen me dará estar na casa vendo a televisión? Ímonos estafer contra esa illa. Veña, vira o volante, Stevie! Ai! Atención, chulas e torresmos. Estamos iniciando a manobra de descenso. Por favor, poñan os asentos en posición vertical e deixen de berrar. Fiten a luz de aviso do cinto ata que a desconecto, capitán. Foi unha aterraxe de libro. De libro de terror. Stevie, escachifáchelo o avión. E agora estamos atrapados nunha illa deserta. Mira do lado positivo. Ten unha praia moi xeitosa. Está nunha illa deserta. Xusto, mellor aínda. Temos a praia en exclusiva só para nós. Sen comida nin auga. Ese cadra hai feras salvaxes. Moldiño, tampouco me exaxeres. Feras salvaxes. Ui, mirade, son cañas. Vale, pensemos. Ten que haber un xeito de sair da illa. Se xuntamos os miolos todos. Xa teño. SOS. Déixate de lerias. Hai que encontrar un sitio onde dormir a salvo das feras errantes. Este sitio mete medo. De quen foi a idea de agocharse na xungla? Foi túa. Vaya, pois canto o sinto. Hai que buscar comida e refuxio. Ai, non. Que facemos se nos persegue esa fera? Tranquilízate, eu teño unha arma secreta. Que son, Stevie? Zapatillas de correr. Crees que darás corrido máis ca esa cousa? Non teño que correr máis ca esa cousa. Só teño que correr máis ca vos. Ai, oense tambores, que pode significar iso? Para min que son dunha tribo que vive na xungla. Mirade. O fume dunha cacharela. Están cociñando algo. A ver se son canívolos. Iso que é? Nada, son pans que comen outros pans no xantar. Temos que manternos xuntos. Sí, o mellor é manternos todos xuntos. Somos un equipo e teño a responsabilidade de dirixirvos por ser o piloto que vos conduciu ata esta illa remota. Non me falledes! Un zombie pan! Ok, un enchufe. Son os canívolos. Estamos rodeados, vannos papar. As vagués non saben a nada. Comede primeiro algún destes. Seguro que hai pirañas neste lago. Estabas aí. Onde te metiches, Fluffy? Perdón pola interrupción. Tivemos unha pequena avaría eléctrica, pero xa está solucionada e o empregado despedido. Benvidos á festa Noite Estrelada do Hotel Praia Torrada. Canívolos, Bob. Mira quen foi falar, o que tiña medo da cadeliña Fluffy. Se alguén non engalase co avión sen combustible... A culpa foi de Osmar por non ler o manual. Esperade. Ei, vaime reventar a cabeza.
Ao final saiu todo ben. Estamos aquí, non? Tamén tes razón. Oh, sinto, pero este vale está caducado. É do ano pasado. Do ano pasado. Sinto, pero non hai ningún cuarto libre. Adeus. O avión estará listo mañá á noite. Mañá. Polo menos sabemos que non estamos nunha illa deserta chea de feras salvaxes. Vai por el, fera. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete. É o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.